punto é o expediente 3679 de 2021, é relativo á proposta de modificación do proxecto do Parque Municipal do Carballiño. Habíase dictaminado favorablemente cos votos do PSDG e do PPDG e a abstención do resto dos grupos. Paco. Digo que xa falamos na comisión e é sacar o pliego do concurso de ideas do parque. Ten a palabra Sofía. Gracias, alcalde. Ben, moi bo día a todos e a todas. Dallo, sí. Sí? Ben, bueno, pois o primeiro que quero facer é agradecer o esforzo de todos aqueles que fixeron aportacións a este concurso de ideas, xa que, bueno, mostraron a súa preocupación e o seu interese polo noso parque municipal e pois é algo pois importante e interesante, non? Hoxe traemos a pleno pois un expediente que comezou no ano 2016 e leva paralizado, bueno, dende o 2017, non? E é o tan famoso concurso de ideas do parque municipal. O que non consigo entender é como, levando paralizado dende os 2017, é dicir, estamos no 2021, 4 anos, ven a pleno sin adaptar a legislación vixente. Entendo que, bueno, sí que é urxente adoptar medidas no parque municipal, pero podería vir a pleno perfectamente adaptado e así poderíamos aprobar un documento o sea, en perfectas condicións, e non pretender aprobar un documento que posteriormente se vai que se ten que modificar. Entón, bueno, entendo que nos explicarán por que ven hoxe a pleno. Deixando a un lado estas ocurrencias, pois penso que temos un documento importante para o noso Concello e é un documento, bueno, que plantexa a ordenación e posta en valor do noso parque municipal, unha xoia natural, non, coa que conta o Carballiño, cousa que non dispoñen moitos dos concellos de toda Galiza, e é triste que neste momento se atope nun estado lamentable, xa que a falta de cuidado e a falta de mantemento teñen este espazo emblemático da nosa vila pois nun estado ruinoso, non? Penso que o parque municipal, xunto co parque etnográfico, o balneario e demais elementos singulares da nosa vila, deberían convertirse nese motor turístico que xerara riqueza para ela. Penso que todos coincidimos no obxecto deste concurso, que sería, pois como decía antes, a ordenación e posta en valor nun marco de sostenibilidade ambiental, económica e social. E, bueno, podo enumerar un montón de actuacións que penso que nas que todos coincidimos tamén, como é a conservación dos valores naturais, como é a creación de actividades de carácter permanente para a educación ambiental, o sea, de carácter recreativo e pedagóxico dirixidas a distintas edades e a todos os mozos. Temos un espazo para instalar zonas de uso deportivo para todas as idades, para os nosos maiores, zonas de xogos infantís. Bueno, podería seguir aquí un montón de horas pois eso, enumerando actuacións que se poderían facer nun entorno como parque municipal. En todo isto creo que coincidimos, pero no que non coincidimos pois é no estado que se atopa, non? E situación que non é deste momento concreto, senón ano tras ano, pois vemos como o parque municipal vaise deteriorando e o seu abandono pois se agrava moito máis todavía. Penso que teñen constancia de todas as queixas de... É que non vexo o cronómetro, non sei canto tempo vai, non? Penso que teñen constancia de todas as queixas, tanto da veciñanza como de todos os grupos da oposición, que levamos pedindo
pois nada máis e nada menos, e algo tan sinxelo como é limpeza, mantemento e preservación destas instalacións. Que ademais isto é un denominador común en todas esas peticións e en esas ideas que nos trasladaron todos aqueles que participaron no concurso. Entón, como me dio o alcalde que remata o tempo, deixo para a segunda intervención o resto, voulles a facer unha pregunta. Teñen vostedes un plan específico de actuación para o parque municipal neste período de transición mentras non se efectiviza a idea gañadora do concurso? Neste primeiro turno, nada máis. Moitas Gracias, gracias. Sofía. Pachi. Bueno, bons días. Por un problema de empañamento de gafas que me fai compatible, perdonadme que este sin tal. Bueno, hoxe é 28 de xullo de 2021. 28 de xullo do ano 2021, non? Os servizos administrativos e a dirección política do Concello nos pide que aprobemos en pleno un proxecto que se inicia en 2016 e, sobre todo, máis importante, nos pide que fagamos un acto de fe e que aprobemos algo que non sabe o que é nin o Concello, nin os servizos administrativos, nin nós, que é adaptar a unha lei non do 2021, unha lei do 2017. O sea, fai prácticamente 4 anos que tiña que estar adaptado este pliego. Entonces, eu a primeira pregunta é que non sei moi ben que vamos a aprobar. Non sei eu, nin non sabe nadie. Por tanto, se levamos de 2016 con isto no caixón, si hai que adaptarlo á lei de 2017, o normal, o sentido común indica que sería máis normal que os servizos administrativos adapten a lei ao 2017, a lei 2017, que o traigan a pleno e sabemos o que aprobamos. Non facemos un acto de fe no que prácticamente ningún de nós sabríamos dar. Por lo tanto, entendendo que o proxecto en sí ten un certo interés, eu pediría ao Concello que primeiro adapte a normativa. Ese pliego adaptado sabemos o que é e o votaremos, e seguramente en ese pliego o votaríamos en contra. O resto é un tema que non ten moito sentido, porque non é un problema de urxencia perentoria para non perder algo, non. É un tema, sencillamente, que demostra como funciona este Concello, como funcionan os servizos administrativos, que é que vamos sempre facendo cousas raras que sempre acaban mal, a maior parte tendo que retrotraernos ou con impugnacións. En segundo lugar, mire, o grupo de goberno e tal, o Carballiño, hai moita xente que fala do parque, conoce o parque todo o mundo. A palabra que di todo o mundo do parque municipal do Carballiño non é que hai que facer un proxecto, non, dicen o parque está abandonado. O parque está abandonado. E cando te paran, oye, e que manda que non face de nada, o parque está abandonado. Sí, o parque municipal do Carballiño está abandonado. E, bueno, hai algo peor que estar abandonado? Sí. Peor que este abandonado é acabar de escarallalo. Por iso me dan moito medo os proxectos externos que plantexan cousas que son moi intervencionistas, cando eu creo que a gran virtud, a gran fortaleza que ten o parque, pois é o arboretum que ten, basicamente, que son eses árboles singulares que están declarados, e é non usar medidas de urbanización intervencionistas. O gran problema que ten o parque, a parte de que este abandonado, é que por parte deste Concello, deste Goberno, hai anos retirouse a brigada de mantemento que tiñamos no parque, retirouse, e agora o mesmo goberno, e moitas veces moitos de nós asociamos parque con festa do pulpo, como asociamos limpiar o campo da festa dunha parroquia o día anterior á festa, e o resto do ano dá igual como este o campo da festa. Iso que está pasando no parque de Carballiño. Temos o parque completamente abandonado. E non só temos o parque completamente abandonado, que a xente que ven de fora alucina cando ve como estamos, senón que temos abandonado o motor do parque. Acaba de facer unha cousa ao goberno, ben feita, que é adjudicar o Muiño das Lousas. Bueno, pois o Muiño das Lousas, se todo vai como parece, é un impulso moi grande que lle vai a dar a economía, mover o parque e vai mover ben, porque está ben.
Pero hai un lunar que leva aí moitos anos, que é o lunar, que é a estrella do Parque Municipal, que se chama o Pote. O Pote de verdade está pechado. Mais alá das trampullas que vamos facendo, abro un día, cierro 3, non. O parque, que era o gran emblema da xente que chega a entrar ao parque, sin embargo, non temos ninguna iniciativa para entrar ao Pote. Hai que falar co propietario, nin moito menos digo nin expropiar, hai que buscar un acordo e hai que plantexarlle ao propietario do Pote que eso prexudica gravemente a economía de Carballiño e o desenrolo deste coche. Hai outros problemas que se prometeu 500 veces, que é o gran parque infantil no Parque Municipal. Para iso non fan falta proxectos. Mire, alcalde, vamos a gastar en este proxecto que non sabemos o que é, nin sabemos como se rixe a lei, nin como é o pliego, vamos a adjudicarlle 90.000 euros de todos os carballiñeses. 90.000 euros. Por lo tanto, eu digo, vamos a facer as cousas ben. Vamos a empezar por o que requiere tratamento urgente. Sería tan complicado pedir un acordo, un convenio co centro de Lourizán, o maior centro de Galicia en seguimento de especies arbóreas, que é da Consellería de Medio Ambiente, e dicir, señores, fáganos un estudio, máis que nada, controlen os árbores que temos, que moitos deles están en peligro. Segundo lugar, iniciemos unha negociación co propietario do Pote para chegar a un acordo que é coller o propietario e dicirle, mira, amigo, ou arre ou xo. Ou arre ou xo. O que non é estar así, unha vez máis, que é unha pena para todo o Carballiño. E fagamos un acordo entre todos nós de políticas non intervencionistas. É dicir, no Parque Municipal do Carballiño, o mellor que fixeron todas as corporacións desde 1921 é que non usaron o cemento. Repito, non usaron o cemento. E o parque é alérgico a intervencións urbanísticas. Non podemos, como alguén plantexaba, poñer as bases das pulpeiras todas de cemento. Botar cemento na zona principal, oiga, ese é un parque natural, un arboretum do mellor que ten Galicia. Por lo tanto, eu pídolle, por o ben de Carballiño, por o ben do parque, por o ben de todos nós, que, oiga, esperemos un pouco, que os servicios administrativos de Carballiño nos digan, mira, oiga, o pliego definitivo adaptado á lei do 2017 queda desta maneira. Entón, vimos todos aquí, nos poñemos de acordo, e collemos e pactamos. Por qué? Porque que se non case por a base, todas as asociacións que alegaron, non alegaron o pliego final, alegaron un pliego que non é, que é este pliego, que todos reconocemos no punto 1 que non ten vigor. Por lo tanto, entendendo que a xoia da corona do Carballiño ao parque, eu pediríalle que no propio pliego hai unha cousa que tamén, a mellor é un tema máis emocional, que o parque non é o parque é o parque. E non é só o parque que a Lavandeira, é o parque que a Lavandeira, é o parque que lle compramos na piscifactoría a familia Tinín, a familia Agustín, é o muiño do Isá, é o muiño da Albina, é o museo, é o camping, son as casetas. Eso todo é un gran conteñido natural, onde cada unha súa característica urbanística natural temos que englobalo e podemos poñelo encima da mesa. Entendendo que o importante é adiantar, eu creo que adiantamos moito máis si esperamos e facemos as cousas ben, que si vamos xa empezando co parto, si empeza mal o parto, xa acaba mal, que empezamos con algo que vamos a probar que non sabemos nin o que. Moitas gracias e nada máis. Ricardo. Bueno, efectivamente este é un expediente que empezou xa fai moitos anos e que ven ahora do ano 2017 no que se redactaron unhas bases que non se trouxeron a pleno nin se trouxeron a nada desde outubro do 2017 e que agora obligatoriamente hai que adaptar a lei nova, a lei de contratos do Estado do sector público do ano 17. Entendo que o acordo que se trae a pleno é modificar e adaptar a legislación vixente, Lei 9/2017 de contrato do sector público, os pregos recollidos no expediente. Entendo, polo tanto, que non se van facer modificacións sustanciais en canto ás cláusulas que estaban xa aprobadas con anterioridade. Unha vez adaptados, entendo tamén que o órgano de contratación é o alcalde, precisamente pola cuantía.
falaba o portavoz de Espacio Común de 90.000 euros, eu o que vexo aquí, e digo porque eu tampouco estuve no ano 2017, non era concelleiro desta corporación, que se fala de 10.000 euros en premios, e despois, supoño que eso se refería ao portavoz de Espacio Común, outros 50-25, que son para os que... No caso de que ese concurso fora adiante, se lle adjudicara a alguén para a redacción de proxectos. Entendo que é así. Entonces entendo que a contratación neste momento vai aos 10.000 euros iniciais. Por lo tanto, o órgano de contratación sería o alcalde, por lo tanto non tería que vir a pleno. Por lo menos eu entendín así esta cuestión. Eu penso que é un proxecto fundamental para o Carballiño, e penso que se ten que deixar de facer actuacións individuais ou sectoriais no parque, centrándonos no parque etnográfico, centrándonos na fábrica de papel ou facendo o tema da calistenia, etc. E sen ter unha idea concreta de que se quere facer co parque. Eu estou completamente de acordo coas exposicións que fixeron os portavoces dos outros grupos políticos, pero si penso que debe quedar ben claro que é o que vai pasar co parque nos próximos anos. Para iso entendí sempre que a mellor maneira de facelo era a través dun concurso de ideas onde podamos estar todos de acordo, todos os grupos, todos os componentes sociais do Carballiño, asociacións de veciños, etc., en cal é a idea que temos para o parque e que queremos facer con il. Desde ese punto de vista penso que a única solución é sacar adiante este concurso de ideas. A mí hubiera me gustado que estuvera xa adaptado á lei do 2017. Isto vámoslo ver ao longo de todo o pleno. Temos o seguinte punto, me parece que é a auga de Madernás, que se inicia no ano 2016. O tema seguinte do convenio coa Confederación Hidrográfica xa leva aí 3 anos esperando os veciños e agora proponse por outros 8 anos, etc. Eso está claro. Que podemos facer? Votar en contra, retirar isto do pleno e que se inicie outra vez para retrasalo máis? Pois mire, xa o dixen algunha vez, por nós non vai quedar para que se axilice o máis posible todas as actuacións que se levan, que son obrigación do Concello. En canto ao tema de limpeza e mantemento do parque, penso que é fundamental que se leven a cabo esas actuacións, pero penso que se debe levar tamén dende un punto de vista de integración de todos os elementos do parque. Non podemos tomar actuacións individuais ou de limpeza nunha zona. Sempre pensei que era imprescindible tamén levar a cabo un proxecto de rexeneración do parque, do arbolado do parque, tendo en conta cales son aqueles árboles que xa se teñen que talar para que poidan nacer os seguintes en condicións óptimas, e para iso é necesario tamén este concurso de ideas. Que me preocupa? Preocúpame precisamente iso, a adaptación deste pliego de cláusulas administrativas á lei actual. Penso que non debería haber problema en canto á parte económica, pero sí que hai que adaptar, xa o dixen na comisión, a composición da mesa, conforme ao actual prego, estaba formado por 10 persoas, por 10 ou por 11, bueno, se a concejala de Medio Ambiente e Participación Ciudadana do Carballiño, ora é unha sola neste momento. Despois falábase tamén dun representante da Asociación de Veciños que se refería precisamente á Federación da Asociación de Veciños, que xa non existe, polo tanto non vai poder estar na mesa un representante dunha asociación que non existe. O que propuñamos na comisión é sustituílo precisamente por un profesional máis, o sea, por 4 profesionais designados por órgano de contratación. Esa designación deses membros sí que nos gustaría que pasara ou ben por xunta de portavoces ou ben por a Comisión de Asuntos Xerais ou polo Pleno, que, poder facer aportacións sobre cales son esas persoas. Quero tamén transmitir á xente a tranquilidade de que este non é un proxecto que se vai a aprobar nin por políticos nin por técnicos, sino por todos en conxunto, tanto por políticos como por técnicos, porque hai unha parte económica do proxecto que sí debe ser estudiada polo Concello do Carballiño para saber que fondos se poden dispoñer nos próximos anos para levar a cabo as actuacións que propoñen os técnicos, e, por outro lado, teñen que ser os técnicos os que digan que actuacións se poden levar a cabo. Na primeira intervención, nada máis. Ben, o que se presenta aquí, basicamente,
é o pliego técnico e administrativo. É un pliego no que, se o limos, vedes que hai 1000 ideas, cada Carballiñas ten unha idea do parque, e o que se pretende pois é ter unha proposta integral para aunar ese conxunto de ideas. Unhos din que se manteña a Casa das Barcias e se aproveite para local de actividades, outros din que ali se poñan xogos deportivos, outros din que se poñan columpios, é dicir, hai unha diversidade grande, desde todas as ópticas, desde a óptica ambiental, hai moitas propostas que van ligadas a aspectos ambientais e desde o punto de vista funcional. Entón, bueno, o que iniciamos aquí hoxe e aprobamos hoxe é o inicio de ese expediente. A adaptación á lei, bueno, é un tema que fala a Secretaría en tempo breve, cambiar os artículos dunha lei para outro é pouco máis. A idea plasma, o pliego que plasma, pois son todo ese maremándum de ideas que os equipos técnicos que participen neste concurso pois van a ter que adaptar e preservar. O propio pliego pois leva unha serie de cláusulas que falamos na comisión que teñen certo interés, como é a valoración económica dos propios proxectos, a valoración dos materiais que se van usar, a funcionalidade do mobiliario do parque, é dicir, toda unha serie de cuestións que, bueno, pois, cando se vayan a aprobar, evidentemente, estaremos toda a corporación representada, estarán 4 técnicos especialistas en cuestións ambientais e urbanísticas e, bueno, pois vai a permitir fundamentalmente ter unha folla de ruta. Unha folla de ruta, para que? Para que o parque vaya máis alá do que é esta corporación ou a corporación que sustituya a que neste momento está dirixindo os destinos do Carballiño. Desde o punto de vista de o que aprobamos, insisto, é o inicio dese procedimento para convocar o concurso de ideas. Un concurso de ideas no que teñen que presentar, bueno, pois, 2 paneis globais do que é o conxunto do parque e as propostas, digamos, a gran zonificación que se vai facer en cada zona. O concurso, bueno, pois o primeiro premio son 5.000 euros, o segundo 3 e o terceiro 2. E despois a proposta ganadora é a que vai a ter como premio poder desenvolver eses proxectos. Proxectos que sempre estarán baixo a supervisión da corporación. En canto ao tema do pote, bueno, nós xa falamos cos propietarios bastantes veces, incluso con ofertas e con empresarios que estaban interesados en coller as instalacións e foi imposible chegar a ningún tipo de acordo. Eso teño que dicilo así de claro. As propostas eran satisfactorias, penso eu, e, olles, a petición dos que teñen esa explotación, pois, quedanlle 10 anos de explotación, ou 12, canto? 21, perdón, quedanlle 21 anos, e, olles, o problema, bueno, pois ven de que se fixe unha concesión, unhas condicións que penso que todas as corporacións, Pachi foi alcalde, sei que tamén intentou arranxar o tema, pero, bueno, temos aí unha dificultade engadida que ven derivada dese tipo de contrato non que non se marca nin siquiera o plazo de cando ten que abrir, prácticamente. Non é unha cousa, pois, a libre albedrío. Entón, bueno, insisto, o que aprobamos hoxe é o inicio dese expediente e o que son as bases, é dicir, aquí o que se aproveita deste estudio é o pliego técnico e o pliego administrativo, que máis ou menos xa o fomos vendo na comisión e retocamos e penso que consensuamos todos os grupos os cambios que había que facer. Cambios ligados ao propio xurado e cambios ligados a outras cuestións que fomos vendo e que acordamos, bueno, pois máis ou menos que tiráramos para diante. Iso é basicamente o que aprobamos aquí. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Bueno, vexo que non me respostou a pregunta que lle fixen se tiñan un plan específico de actuación neste período de transición, que penso que é moi importante porque todos coincidimos no estado lamentable no que se atopa o parque municipal. Eu non sei se teñen un plan de actuación ou non. Penso que o goberno do señor Fumega o único que aportou durante estes 6 anos
pois foi de máis deterioro ao parque municipal e unhos famosos aparatos de calistenia que foron moi polémicos. Penso que, se non me equivoco, creo que costaron 8 ou 9 mil euros, foron retirados, non sabemos que pasou con eles, pero atopámonos cun decreto que di que van a instalación de calistenia no parque municipal, con data 8 de xullo de 2021, por un importe de 18.000 euros. Isto quere decir que van gastar 18.000 euros agora para instalar outra vez os aparatos de calistenia non sei onde, nin como, nin cando, nin para qué. Claro, é que se vamos ocurrencia tras ocurrencia, pois entonces é mellor que collamos isto e non gastemos máis cartos, porque entendo que este proxecto feito por unha empresa madrileña en perfecto castellano, porque vostedes teñen un problema co galego, por moito que diga o señor Fernández que o BNG pide recortes, eu penso que vostedes tiñan que dar moito máis exemplo do que dan. Entón, tiremos con isto e sigan vostedes cas súas ocurrencias, porque claro, la broma sálenos en 30.000 euros, que despois estes aparatos de calistenia van ter cabida no concurso. Eu non sei, a verdade é que gustaríame que nos lo explicaran a todos e a todas. Eu penso que temos que ter moi claro unha cousa, que todo aquilo que fagamos ten que estar dentro das nosas posibilidades, non? O que non pode pretender o señor alcalde é un proxecto faraónico para o parque, porque xa temos como exemplo en Galiza o Gallás de Fraga e vostede tamén ten outro exemplo no Carballiño, que é a fábrica do papel, porque levamos anos e anos e anos anunciando que a fábrica do papel vai a ser un museo, que vai a ser un reclamo para o Carballiño, e o único que lle está pasando á fábrica do papel é que se está deteriorando sin chegar a abrila. Entón, bueno, seguiremos gastando cartos que son dos veciños e veciñas do Carballiño e non obteremos pois o que pretendemos, que é un retorno económico e que xere riqueza para a nosa vila. Entón, antes comentaba o portavoz de Espazo Común que, bueno, o Muiño das Lousas, pois agora, neste momento, que a concesión parece que lle vai a dar un impulso ao parque, pero claro, poden dunha boa vez poñerlle o teito ás pallozas? Porque claro, a ver, o Barasal pode facer moitas cousas, pero é que o entorno tamén conta, non? Entón, chegamos a un parque etnográfico que vendemos en Fitur e que vendemos en todas partes e nos atopamos que a fábrica do papel pechada e abandonada, cas pallozas que non son pallozas, que son ali, como ben decía o señor Vázquez, unhas casetas, porque son ali unhas casetas, porque non teñen nada que as caracterice, o camping, en fin, e entón, bueno, señores, pónganse las pilas, por favor, que xa levan 6 anos gobernando, Entón, bueno, eu tampouco respostaron que por que non adaptaron o documento, por que non se adaptou, porque se levan 4 anos co documento nun caixón, o máis lóxico e o máis normal, se pretenden que todos apoyemos o proxecto porque todos estamos de acordo en que hai que facer algo co parque municipal, hombre, sexan serios, hombre, traigan isto adaptado e así todos poderemos votar a favor, porque senón, decía vostede, votamos o inicio do procedimento. Non, isto non inicia nada, porque hai que modificalo. Entón non votamos o inicio do procedimento, votamos, mire, hai que modificar isto. Home, eso xa sabíamos que había que modificalo, e ustedes tamén. Non entendo a urxencia, salvo que a urxencia fose un titular de prensa que sacaron dicindo que o goberno Carballiño vai impulsar o parque municipal, unha vez máis, e o parque sigue tal como estaba. Entón, bueno, eu penso que é moi urxente que empecen con ese plan de limpeza, mantemento, conservación, porque o necesita, e sobre todo de mantemento, por favor, porque levanse investido moitos cartos, tanto no parque municipal como no parque etnográfico, como no paseo do río Arenteiro. Son obras moi importantes para o Carballiño, pero é que
estamos vendo que non son capaces nin de manter as madeiras do paseo do río Arenteiro en perfectas condicións, que eso, pois non sei, penso que non é tan difícil repoñer as que se rompan ou barnizar para que non se pudran e acabe caendo todo. Pois claro, os cartos invístense, pero despois, que pasa? Se non se manteñen, cae todos os cachos. E como decía antes o señor Perea, ao longo do pleno de hoxe vamos ver como o Carballiño está en decadencia. Sexan instalacións deportivas, o que sexa, todo vai a menos. E o que se pretende é que todo vai a máis, e máis neste momento. Entón, neste turno nada máis, e bueno, agardo que comecen a traballar. Gracias, Sofía. Pachi. Sí, bueno, hai unha palabra que é a clave deste debate, non? Onde está a urxencia? Resulta que en Carballiño non é urxente o centro de saúde, non é urxente a casa de xuventude, non é urxente os grandes temas, pero é moi urxente un pliego que permita má expresión unha auténtica chapuza administrativa. Este pliego é unha chapuza administrativa que a súa maioría é, a súa maioría reforzada. Maioría reforzada, escoitando o portavoz do Partido Popular, cada vez entendo mellor isto de goberno bipartito baixo corda. Este é un goberno bipartito, PSOE e PP, baixo corda, donde este proxecto non é un proxecto do PSOE nin de Paco Fumega, este é un proxecto de Mar Notes. Un proxecto de Mar Notes que empeza cando el goberna, que vai ao tran-tran e xa se lle dan pequenos empuxós cando había que apoiar en eses pactos que se foron manteñendo sempre, e que agora está claro que o Partido Popular impulsa e exixe que este proxecto salga a luz xa. Non sei por qué, o sabremos. As cousas todas acaban sabendo. Por tanto, Paco, eu sei que, non sei se o dices con boa fe ou se dices para rirte de nós. Non, a dotación xa fai o secretario rapidamente, pero como rapidamente se podía ter feita do 2017 hasta no 21 e sigue sin facer? Rapidamente non. Rapidamente non. Eu que lle pido ao PP-PSOE, pidolle unha cousa, vamos facelo ben. É tan difícil que nos poñamos de acordo a facelo ben. Se é tan rápido, Paco, se é tan rápido o que vai a facer o secretario, en un par de meses, en un mes, temos aquí o pliego adaptado, a nova lei. Nos sentamos, tomamos unha decisión e probablemente o aprobemos. O parque ten pouco arte o que hai que facer. Recordade que iso todo é zona verde, prácticamente, e que o aproveitamento urbanístico é do 3%, era, non sei se sigue sendo do 3%, é que prácticamente está ocupado. O sea que non dá marxen para moitas historias. A marxen é de conservación. Eu o que sigo entendendo é que dentro das urxencias que temos aí, oye, o tema do pote, Paco, non ten por que ver, e ti sabelo ben que fixémoslo en outras administracións, é sempre. A negociación co pote debe de seguir, pero eu pídoche que, ao mesmo tempo que se negocia co pote, que se inicie un expediente de recuperación. Que non hai problema. Chegamos a un acordo e retiramos o expediente de recuperación. Pero que o tempo corra tamén contra a propiedade. Non é eu pecho aquí 21 anos e xa veremos a ver o que se me ocurre. Non, podese seguir negociando como fixamos na Isla de Cortegada cando adquirimos para Galicia e negociamos, pero ao mesmo tempo iniciamos un expediente de recuperación administrativa, de expropiación, como lle queiras chamar. Por tanto, creo que o que é urxente non é aprobar este pliego. O que é urxente é preocuparse polo parque. O que é urxente é limpiálo. O que é urxente é recuperar as propiedades que temos ali. O que é urxente é recuperar a declaración de todas as fontes do parque como aguas minero-medicinales que está por aí. E a temos aprobada por o Dr. Míguez. Cando moita xente non sabe nin que unha boa parte das fontes do parque teñen aguas medicinales. O que é urxente é limpiar e preparar o camiño da beira do río para ir desde a perifatoría hasta a Pena dos Namorados e que non te coman os bichos. Claro, eso é o que é urxente. Por lo tanto, eso sí é urxente e non é urxente que hoxe saquemos adiante unha chapuza administrativa. Vou a ser máis generoso. Un error administrativo. Un error que leva 4 anos. Pero por que o vas a sacar adiante? Ou por que o ides a sacar adiante? Porque por algo que a min se me escapa, o PP quere que isto salga para diante xa.
En eses acordos que tendes aí, en esas reunións tan amistosas, onde estades aí os dous, o portavoz do PP e o portavoz do PSOE, que estades aí cambalacheando pois os planes de inversión e esas cosas, pois seguramente isto forma parte dun acordo. Dices, bueno, pois se forma parte, decídenolo e enterámonos todos os carballiñeses, porque o que non foi urxente de 2016 hoxe ten que aprobarse e non podemos esperar un mes para recuperarlo. Nós non vamos a participar en isto, nós vamos a absteñernos, normal, porque non podemos facer un acto de fe en votar a favor de algo que non sabemos o que é. Entón, nós queremos o mellor para o parque e o mellor para Carballiño, por suposto. E creo que estamos poñendo encima da mesa un par de historias que poden ser moi boas. Vamos a participar en un cambalache que non sabemos o que é? Non. Entón, anuncio a abstención do noso grupo e pídovos encarecidamente, oye, pues, joder, que lle des un pouco de refrigeración ao tema, que enfríedes o tema e que podamos aprobarlo entre todos, que creo que o parque é cousa de todos. Ricardo. Non lo apague xa. Perdón, igual teño que apagar eu. Non tens por que apagar, É encendido. Gracias. Bueno, gracias. Decía a portavoz de Espacio Común, do Bloque Nacionalista, que a urxencia era un titular de prensa. Estou completamente de acordo contigo. A urxencia é un titular de prensa. Recordo que fai uns meses nos presentamos unha moción para que se retomara o concurso de ideas do parque. As declaracións do alcalde o día anterior dicindo que non, o cambio de decisión a última hora para decir que sí no pleno. O asunto non é se a urxencia é un titular de prensa, senón se nós nos aproveitamos deso. Podemos seguir esperando por iso 4 anos máis ou 6 anos máis. Este é un proxecto noso, é verdade o que di o portavoz de Esco. Este é un proxecto que se fixo durante o goberno do Partido Popular e que se levou a cabo despois durante eses 2 primeiros anos de goberno do Partido Socialista. O que decía o portavoz de Espacio Común, decía, o que é urxente é a preocupación polo parque. Nós por iso vamos votar a favor deste proxecto, porque pola preocupación polo parque. Aquí non hai cambalaches ni nada. É extraño, porque o portavoz de Esco, habitualmente, ou polo menos nos últimos meses, non acude aos plenos, non sabe que Esco votou a favor de que se retomara o concurso de ideas do parque cando presentou o Partido Popular. Non vexo onde está o acordo, nin esas sospeitas, nin esas cousas de cambalaches. Nós facémolo todo a plena vista. Cando chegamos a un acordo para a execución do remanente, decímolo, anunciámolo, publicámolo. Existe algún acordo para o concurso de ideas do parque? Estaba incluído neso. Dixémolo neso. Queremos que se faga o concurso de ideas do parque? Levámoslo dicindo do ano 2015. Onde está o ocultamento, nin o pacto, nin nada por estilo. Nós facémolo por responsabilidade. E por responsabilidade queremos que este é un bo proxecto para o Carballiño. Se nós estuveramos no goberno, verámoslo sacado adiante. Se está o Partido Socialista, nós vámoslo votar a favor. É tan sinxelo como eso. Non hai ninguna complicación, non hai ningún pacto oculto, nin nada por estilo. Hai simplemente unha responsabilidade do Partido Popular en canto a pensar e levar dicindo xa durante anos que a mellor proposta para o parque é facer un concurso de ideas e que nos poñamos todos de acordo. En canto ao prego, volvo a decir, o prego é o que se aprobou no 2017. As modificacións que se poden facer agora con este acordo son mínimas de adaptación á lei. Non vexo o problema para non apoialo. máis alá de pensar en cousas raras. O outro día víamos o portavoz de Espacio Común, o outro portavoz, falando do tema da agua de 50 millóns. Hoxe, que hai razóns ocultas para arreglar o parque. Razóns ocultas para arreglar o parque, cales? É deixar sospeitas ao bumbum e sin ninguna base. Nada máis nesto. Nós vamos votar a favor, xa digo, por responsabilidade. Ben, Sofía, preguntábame se hai un plan para este período de transición. Evidentemente o parque está limpo, hai unha brigada permanente de 4 personas no río dende o mes de xullo a finales de agosto, pagada pola Mancomunidade Turística.
ata Pontarriza, hoxe están nese tramo. É verdade que este é un ano que crece moito a maleza, xa se lle pasou 3 ou 4 veces, pero hai un plan basicamente de limpieza e preservación. En canto aos colunchos de calistenia, vaise botar o piso de caucho, vaise facer a cousa ben feita, vanse ampliar os propios xogos e vanse incorporar os que temos na nave que foron pagados pola Mancomunidade Turística por valor de 9.000 euros. Como vostede di. O proxecto este son 18.000, co suelo de caucho, co ampliación dos xogos e consensuado cos que practican a calistenia e o deporte. En canto a proxectos faraónicos, non hai ningún proxecto faraónico porque entendemos que ese tipo de filosofía é o que ten que reflexar isto que vamos a aprobar hoxe. Non ven por urxencia este punto no orden do día, senón que ven un pleno ordinario, urxencia non é ninguna, e simplemente aprobamos, creo que foi no mes de abril, non sei, no pleno que fora pa diante, prácticamente por unanimidade da corporación, e o que fixemos foi leválo pa diante. En canto a iniciar un expediente de recuperación administrativa do que é o pote, bueno, pois estudiaremos as posibilidades e a viabilidade, non estamos pechados. Nós entendemos que realmente é unha auténtica pena, porque, olles, todos as xeneracións de carballiñeses sabemos o que foi o pote, o que era ir ao pote a tomar algo e o caché que lle pode dar o parque municipal. Temos un exemplo claro no que pode ser Castrelo de Miño, non sei se tende sido, pero con unha boa explotación do sitio, uns conciertos que teñen os sábados e os domingos, prácticamente está cheo. O pote podería ser un referente nesa línea. E estudiaremos a posibilidade de iniciar ese expediente de recuperación. Xa digo, nós estamos falando ca propiedade para tratar, son dous procedementos que poden ir paralelos. A fábrica de papel, bueno, pois fixeron as inversións que se fixeron, falta aseos e interior do que é a recepción. Hai un compromiso ca Consellería de Cultura para unha inversión do que é a musealización, e dentro de un concepto de Museo do Papel de Galiza como conxunto, porque entendemos que trascende o que é o ámbito local e ademais nos interesa por esa potenciación. En canto ás pallozas e o teito das pallozas, xa se fixo estudio, xa se encargou, xa se encargou o proxecto redactor no Sergio e prácticamente, bueno, pois está para a próxima adjudicación. Vamos a poñer de pizarra, de lousa, basicamente por unha cuestión económica. A palla é inviable, hai que retocala cada pouco tempo e o coste que ten é elevadísimo. Un botellao de palla, non esa esterilla que tiña. É dicir, entonces, bueno, pois prácticamente é inviável e xa digo, é un tema no que, polo demais, é dicir que o camping está cheo, que hai xente de todas as nacionalidades, prácticamente, non hai plazas, está a tope, e a valoración que fai a xente e os usuarios dese camping pois é moi positiva. Hai que mellorar aspectos, evidentemente, cando entras nas críticas que nos fan, como pode ser a atención e determinadas cousas, que sí que... Pero, bueno, a valoración en conxunto sobre 10 pois é de 8-9. Valoran moito o que é a paisaxe, valoran moito o que son as instalacións e o concepto de camping, e critican un pouco que é o funcionamento que é no que temos que traballar e mellorar. Entonces, bueno, eu creo que hai unha línea clara de inversión que vai a permitir, pois, nesta legislatura deixar outra vez o parque etnográfico e a área etnográfica nun lugar que sexa unha referencia, como eu creo que a inversión do Muiño das Rousas é un claro exemplo, e quero recordar que vimos de 10 anos de abandono do que son as instalacións do camping. O Museo do Anxo prácticamente houve que refacer inteiro, a fábrica de papel houve que meter diñeiro para retomar, houve vandalismo dentro nesas instalacións durante anos, e, bueno, eu creo que se está na línea correcta, pero as posibilidades e os ritmos son os que son, non se dá chegado a todo. Entón, bueno, nós entendemos que é importante aprobar o inicio de sacar este concurso adiante, e
entendemos que será un proceso aberto no que a participación do conxunto da corporación e o conxunto da cidadanía pois sempre vai estar aí aberto e con posibilidades de levar adiante. Entonces, bueno, votos a favor. Abstencións? Podo xustificar o voto. O sea, nos estamos a favor de que... O xustificar, tiñalo xa que xustificar na exposición, Sofía, que si... Eu digo pola petición que fixo Nacho un pouco de... Abstención. Agardo que os tempos sexan igual para todos os portavoces, señor alcalde. No, deixate. Abstención, Nacho. Xustificar, Sofía, pero quero dicir, tratar de xustificarlo na intervención. Sí, simplemente que non está adaptado e por eso nos abstemos. Se estuvese perfectamente adaptado, pues non habría ningún problema. Gracias, alcalde. Gracias, Sofía.